Bueno, nestas datas entrañables, como sempre, é un placer dirixirme aos veciños do Carballiño e desexarvos a todos un feliz Nadal. É verdade que é un ano complicado, é un ano no que temos que ser responsables, constame que o 100% do pobo asume esa responsabilidade, aprobe a situación como vai evolucionando e, bueno, non me olvido e quero mandar un saúdo especial a todos aqueles carballiñeses que están dispersos polo mundo, en América, en Europa, bueno, prácticamente en todos os continentes, e desexarvos a todos pois un bon Nadal e, como non pode ser de outro xeito, un próspero ano novo que estou seguro, e non pode ser de outro xeito, ten que ser mellor que o 2020.